Moi ben, pois continuamos e con isto pechamos a sesión da mañá cunha desas novas voces que poderíamos, agora que estamos nese proceso de retomar os artistiñas, tamén novos artistiñas, porque non todo é faceta de creación, ou aínda que a creación tamén é diversa, non? Nos distintos ámbitos, tamén creación científica desde as ciencias sociais, pero tamén creación desde a divulgación. Novas voces en termos relativos, porque Iria Finé Rivera Vázquez, por outro lado, xa tampouco é tan nova voz, polo menos na Fundación Vicente Risco, onde presentábamos nesta mesma sala a traducción ao galego da obra de Vicente Risco, Mitoloxía Cristiá, da que foi autor da traducción Tomás González Aola e autora do limiar Iria Finé Rivera Vázquez, que tamén conta entre a súa produción con dous libros moi importantes para esta fundación, como son A originalidade radica na orixe, o concepto de imaxe na obra de Vicente Risco, se non me equivoco, o legado pioneiro de Camilo Díaz Baliño, unha biografía artística. Ambas obras a disposición aquí, por se alguén as quere adquirir e que acreditan que, a pesar de que é nova, pois xa para estes efectos xa ten tamén unha traxectoria detrás que xustifica plenamente que este aquí, como ides poder comprobar en breves instantes. E hoxe vai nos falar da vida nunha viaxe, Vicente Risco, de París a Viena en 1930, que, como dicía no seu momento Ramón Villares, é unha obra fundamental, a ninguén se lle escapa a Mitteleuropa, pero ao mesmo tempo que precisamente, dado a complexidade que sempre acompaña a Risco, que ten que ver, entre outras cousas, coa súa profundidade, tamén necesita, como outras outras cousas, novas lecturas que estén máis xustificadas nos feitos que nas valoracións, e que desde esa visión que temos hoxe pois nos acompañen e que faga que a nosa cultura medre pola vía da suma, que é o que máis necesitamos. Así que nada, quedades comigo. Ben, moitas grazas a todos por vires. Quixera realmente comezar o que é a miña presentación cunha cuestión que é fundamental para entender en que vai consistir esta conferencia, e é a fascinación que sempre xerdeu Centro Europa. Esta fascinación tivo moitas facetas, realmente comezou como tal no século XIX, todo o que é Centro Europa a moitos niveis vai ser de suma importancia, tanto a nivel filosófico como artístico como intelectual, e non somente eso, senón que incluso vai ter personalidades públicas, vai ter unha educación, vai ter un sentido mesmo do estilo de vida, pois que vai ser determinante e que vai ser incluso pois un referente para moitas das xeracións que van a vir a posteriori. Un exemplo diso é este retrato que vemos aquí ás miñas costas, é o retrato da emperatriz Isabel. Aquí onde ven foi un retrato extremadamente popular que apareceu en chocolates, apareceu en viños, e digo isto porque naquela época non había o que existe actualmente dese cultivo da imaxe que hoxe tan accesible. Naquela época estas imaxes se facían auténtica fascinación polos valores que engadían, era romanticismo, era femininade, era beleza, e todas estas cuestións eran cousas que cando chegaban a todo que eran as nacións que estaban alrededor, pois neste caso do Imperio Austrohúngaro, pois, porque hai que lembrar que non era simplemente o Imperio de Austria o que conformaba o que era o corazón de Centro Europa, senón que era o Imperio de Austro-Hungría, que, como podemos ver aquí, pois era unha porción bastante importante do que era o continente europeo. É dicir, temos o Imperio de Prusia, temos o Imperio Ruso, temos o Imperio Austríaco, temos Turquía en Europa, temos España, temos Francia, que naquela época tamén hai que lembrar que tamén era un imperio, e polo tanto estamos nunha época nas cales estaban a fortalecerse a que eran pois os grandes imperios imbuídos como nacións. Pero tamén hai que ter en conta que de todos esos imperios, precisamente por estar na ala máis norte, na ala máis próxima a Oriente, pois pódese dicir que tamén eso pois implicaba ese suma de fascinación.
Tamén hai que ter en conta que eses diversos ámbitos estaban moi imbuídos polo romanticismo. A este lado temos a Beethoven, o músico romántico por excelencia. E a este lado temos a nada máis e nada menos que os irmáns Grimm, os famosos irmáns Grimm. E tanto foi así que estas influencias chegaron mesmo á pintura. Esta, por exemplo, unha representación nada máis e nada menos que dunha pintora prerrafaelita que representou aquí a Blancaneves. Quero dicir con isto que todas esas influencias que viñan de Centro Europa, esa fascinación que viña de Centro Europa, que viña cos contos, que viña cos relatos, que viña ca filosofía, que viña ca música, pois tivo tamén unha representación visual que tamén tivo unha repercusión. Quero dicir con isto que isto non se quedou no século XIX, tamén chegou ao XX. Esta é unha representación, por exemplo, da Bela Durminte, de 1921. É dicir, que xa estamos nunha época na cal teóricamente as vanguardas están flotando no aire e, nem embargantes, esa idea, ese enamoramento que existe dos contos, que existen das fadas, que existe desa cultura, dese estilo de vida, pois sigue estando moi presente nos anos 20. De feito, hai que ter en conta que isto mesmo chegou aos contos para nenos, é dicir, estos son unha das portadas os irmáns Grimm, dirixido para os nenos, que esta versión alemana, concretamente, é que precisamente pois dá unha idea de como se chegou a todas esas capas da sociedade, é dicir, esa cultura centroeuropea, por exemplo, que temos a Max Miller, nada máis e nada menos que o señor Max Miller, que foi un dos grandes intelectuais alemáns, foi el o gran estudoso dos mitos nas culturas e de como eso influen dentro do que é a conformación das identidades dos povos. E iso naturalmente vai influir en outra gran figura como é Manuel Murguía. É dicir, que no ámbito galego a cultura alemana e a cultura centroeuropea é moi importante, mesmo para o que van a ser os grandes alicerces deste país. Nada máis e nada menos que don Manuel Murguía. E vai ser precisamente as ideas, por exemplo, das teorías solares que ten Max Miller a hora de analizar os mitos, os que tamén van influir en Manuel Murguía, por exemplo, para explicar a idea de Santiago. Entón, todas estas cuestións teñen que se ter en conta, sobre todo porque Murguía está realizando as súas obras en 1870, 1880, 1890, precisamente os anos nos cales están nacendo un Vicente Risco no ano 84, un Camilo Díaz Baliño en 1889, creo que é, etc., etc. Naturalmente aquí hai que chegar a un punto de inflexión que é a Primeira Guerra Mundial. A Primeira Guerra Mundial vai ser unha auténtico transformación en Centroeuropa. É dicir, este cadro que vemos aquí, este cadro, quere representar por parte de Otto Dix o campo de morte que foi Centroeuropa. É dicir, foi o auténtico desmembramento dos grandes imperios. Foi o auxe das grandes repúblicas. E foi, sobre todo, a desmembración dese estado social tal como estaba imbuído, desa filosofía, tal como xa estaba naquela época, na cal se vai ter en conta o sufrimento humano que iso vai causar. Porque xente como Otto Dix, que son os grandes pintores da vanguarda, van a estar na Primeira Guerra Mundial e van a ver o auténtico destroce humano que iso vai significar. E toda a podredumbre moral, política, social e económica que sustentaban os imperios. De aí que todos eles vayan a ser pacifistas. De aí que todos eles vayan a ser impulsores das repúblicas. De aí que todos eles vayan a estar nas vanguardas e vayan querer estar en todo o que signifique innovación. Porque todos eles viviron isto. Isto é realmente un auténtico retrato de Otto Dix, lo que significou, por exemplo, as bombas. Ata entón nunca se empregaran as bombas, e aquí por primeira vez se ve eso. Tanto foi así que ao final el logrou ver, detrás de toda esa destrucción, o que vai ser pois, o nacemento dunha nova cultura que vai ser a cultura de entreguerras dos anos 20 e 30. E aí precisamente é onde se ten que ver todo o que vai ser o xérmolo no cal Vicente Risco pois, vai a respirar. De aí que eu elexira un título como A vida nunha viaxe, Vicente Risco de París a Viena en 1930. É a partir de feito de finalizar a Primeira Guerra Mundial no 18 cando realmente empeza toda esta cuestión. Isto é Ourense en 1919, é dicir, un ano despois de todo o que acabamos de observar. E, de feito, vai ser este cabaleiro concretamente, don Vicente Risco, cuya fotografía atópase nesta Santa Casa, a que vai primeiramente estar en contacto con esas primeiras vanguardas que van a nacer a partir de xente como Otto Dix, é dicir, da xente que viu de primeira man
toda esa desmembración, toda esa transformación social, e vai a dar lugar a unhas vanguardas artísticas que, como persoas como Vicente Risco, pois van a dar lugar a unha introducción dentro do ámbito galego. É dicir, el vai ser o primeiro en dicir, isto está sucedendo en Europa. E isto é o que nós temos que observar. De feito, a Arte Nova vai a ser suficientemente importante como para ser impresa sendo unha conferencia, no cal vai a aparecer prácticamente todos os grandes autores que están tendo lugar. É dicir, estamos a falar de Picasso, estamos a falar de Gris, estamos a falar de Cézanne, estamos a falar dos sincronistas, estamos a falar de Sonia Delaunay. E, de feito, todo ese ámbito de investigación de Centro Europa, naturalmente, vai ter unha primeira repercusión que vai ser a viaxe de Castelao en 1921, se non me trabuco, e vai aparecer impresa na revista Nós en 1922. Entón, a partir de todo isto, tamén hai que ter en conta que eso vai a aparecer a súa vez. É dicir, isto, por exemplo, é un grabado que fixo Castelao, creo que o original está no Museo de Belas Artes da Coruña, e que, de feito, aparece aí, interpretacións das pinturas da Escola Alemá Antiga por Castelao. Realmente, esta imaxe que aparece aquí, Castelao tomou apuntes de dous autores en concreto. A parte central que aparece aí é da crucifixión de Grunewald, e logo as que aparecen aos lados son dous estudios anatómicos de Cranach, e xuntou todo nunha mesma imaxe para imprimilo precisamente nun diario como Galicia. Logo, outra figura importante, Camilo Díaz Baliño. Isto non se sabe moito porque Camilo aínda está por investigar, pero Camilo foi a Alemania. Camilo, en 1922, que por certo este caballero sorrinte que está aquí, ele estaba xa na empresa Fraga, pero hai que ter en conta que Alemania estaba a producir moitísimo cine expresionista, de terror e de vanguarda. E entón, Camilo Díaz Baliño, que estaba na empresa Fraga, viu a necesidade de aprender todas esas novas técnicas, ese imaginario, ese estilo que estaba a xurdir en Alemania. De feito, tan importante vai ser que el vai traer moitísimo da cultura alemana para a súa casa. E, de feito, hai que ter en conta que ali na Casa Tumbona, pois, por exemplo, vai ter revistas que van, por exemplo, falar da Bauhaus. A Bauhaus nesta época xa estaba fundada. Entón, este é o contexto no cal todos estes homes están traballando, están investigando, están viaxando, e, naturalmente, vai ser o turno de Vicente Risco. Porque hai que ter en conta que, de igual maneira que Manuel Murguía estaba tamén no ámbito da etnografía, e a etnografía enfocada dende a perspectiva das escolas alemanas, é dicir, dende Max Miller, Vicente Risco, que ademais vai aprender alemán, pois está no Seminario de Estudos Galegos, e concretamente no ámbito da etnografía. E el, de feito, vai ser en moitos aspectos o gran continuador de Murguía, tamén mesmo no que vai ser a aprendizaxe, pois, dende o punto de vista da etnografía, dos círculos intelectuais alemáns. De aí que esta fotografía, que foi tomada en Pontevedra en 1928, pois vai ser o preludio dese interese, principalmente etnográfico, de coñecer, non como Murguía, porque Murguía lle pasaba unha cousa. Murguía tiña, fundamentalmente, libros de autores alemáns traducidos ao francés, pero Risco quería ter de primeira man esos coñecementos etnográficos por parte dos mestres das universidades. Entón, foi aquí cando xa nesta Europa completamente transformada, xa na época de total transformación, incluso nese seguimento deses estudos, pois Risco vai establecer toda esa viaxe, pois que fundamentalmente vai a transcurrir, tal como aparece no seu diario, de París a Viena. Isto é sumamente importante porque hai que ter en conta que esa cultura da viaxe en tren, esa cultura de ir Londres, París, Viena, tal, estaba moi extendida dentro do que é a cultura europea, o estilo de vida europeo. Nada máis e nada menos que Agatha Christie, de feito, lle dedicou unha famosa novela que é o asesinato no Orient Express. De feito, o Orient Express, como se pode ver aquí, era París, Múnich, Viena, Budapest, Belgrado, Constantinopla. Bueno, Risco non chegou a tanto, é unha lástima, lle hubiera gustado, pero sí que percorreu, pois, polo menos ese arco que é París e Viena, por eso eu focalicei tanto. Sobre todo tendo en conta que os trenes non eran como os trenes do século XIX, eran trenes moito máis evolucionados, eran trenes que xa estaban diseñados para percorrer longas distancias por Centro Europa, hai que dicilo todo, eran realmente preciosos. Hai que dicirlo todo, eu sinto, pero eu firmo. Non obstante, dicir que naturalmente nos trenes se facía vida, nos trenes se comía, nos trenes se coñecía xente, e nos trenes pois se iba observando o que se atopaba. É dicir, viaxar en tren dentro da cultura europea dos anos 20 e 30 non era como facemos agora que collemos as cousas, colocamos as cousas e marchamos aos sitios. Non, era estudiar, era absorber como era a xente, como se viste, como fala, como reacciona, cales son as súas ideas, como len a prensa mesmo, como fuman. E todas estas cuestións van a ser as que están reflectidas
nese diario que Vicente Risco vai a facer durante a viaxe. O comezo desa viaxe vai ter lugar concretamente, xa se di, en París, concretamente no que é a capital, e concretamente neste Hotel des Étrangers, que afortunadamente, grazas a ese sentido romántico que teñen os parisinos, a súa grandeur, pois, a pesar da guerra, sigue vixente. É dicir, este hotel todavía existe, non é un hotel tal como se chamaba anteriormente, pero afortunadamente o edificio no seu estilo existe. Está situado no Boulevard de Saint-Germain, que é unha das zonas máis bonitas de París, e naturalmente queda cerca pois dun lugar moi mítico como é Les Deux Magots, é dicir, o gran café dos intelectuais parisinos daquela época. Poño esta fotografía fundamentalmente porque Risco pasou moito tempo ali observando como eran os intelectuais, escoitando as súas conversas e mesmo pois tomando apuntes pois de como se come, como se vive e como se respira. Actualmente Les Deux Magots ten este aspecto, sigue chamándose café literario, é dicir, segue pensándose nel como un café intelectual e na súa versión original era así. E na época de Vicente Risco, de feito, nada máis e nada menos pois que aparecían figuras como estes dous homes que están aquí, non sei se os coñecen, e iso de algo, si non? Vale, o que ten as gafas é Le Corbusier, o que ten o sobreiro Gropius, é dicir, dous monstros sagrados do diseño da arquitectura actual. E estes dous homes aquí sentados, están sentados nos Deus Magos en 1930. Só imaginar unha cousa. Imagínense por un momento que Vicente Risco entrara nos Deus Magos e estes dous homes estiveran aquí, sentados, falando da Bauhaus. Porque isto é precisamente o que ele estaba respirando naquela época. É para que se dé un pouco de conta de como eran as cousas entón. Naturalmente París é unha cidade que ten un gran valor arquitectónico, el pasou prácticamente pois por todas as grandes plazas, por todos os grandes monumentos, e concretamente se centrou na illa da Cité, porque lle interesaba como bo gótico que era, pois todo o que era, sobre todo a Catedral de Notre Dame, quedou impresionado co que eran os seus vitrais, sobre todo porque el tiña unha visión sumamente estética da arquitectura gótica e el sempre falaba pois da tremenda espiritualidade que lle transmitía, sobre todo pois ese gran rosetón que tiña, e digo tiña porque xa se sabe do incendio que lle pasou a Notre Dame, pois a catedral. Entón, esa foi unha das grandes citas que de feito aparecen nas súas impresións da viaxe, como tamén pois todos os hotéis polos cuales percorreu, porque afortunadamente moitos deles todavía están abertos, e dan unha idea moito pois de como eran os lugares nos que el se movía e de como era París naquela época, porque hai que tamén ter en conta que el, pois, por exemplo, pasou por exemplo pola rúa da Universidade, que era prácticamente o que é a Torre Eiffel, e esa precisamente era a zona onde estaban as grandes librerías de vanguarda, onde estaban as zonas dos estudos universitarios, etc. E el era aí onde atopaba eses libros que el sempre iba apuntando ou iba mercando ou a cuestión que sexa. Un dos museos que quixo el ver foi o Museo Guimet, fundamentalmente porque dentro ten unha gran colección de arte oriental, pero, como nos ocurrira moitos de nos que vamos a museos, era luz, estaba pechado e tivo que dar a volta. O entendí moi ben o enfado que tiña, pero bueno, en fin, cuestións que pasan. O resto da viaxe en París foi fundamentalmente para callejear, é dicir, coñecer a cidade, saber como respira, como o estilo de vida de París e naturalmente so transcribilo pois para ter unha aprendizaxe de primeira man. A viaxe finalizou aquí, polo menos na parte francesa, na Gare du Nord, e foi aquí, a partir de aquí cando ele empezou realmente a poñer todas aquelas imaxes pois que a ele se lle viñan na cabeza e a todas esas impresións, porque hai que ter en conta que unha das grandes cousas que teñen as viaxes desde finais do século XIX, que iso aparece moito na literatura, é escribir diarios, é dicir, as viaxes aparecen en forma de diarios. E iso é algo que vai aparecer, naturalmente apareceu xa a finais do século XVIII, comezos do XIX, é dicir, a idea de que se fai unha viaxe, se fai un diario, pero que é realmente interesante que el vai en tren e vai apuntando todas as cousas que van sucedendo. De feito, vai ser a partir de aquí cando el vai a iniciar realmente a entrada o que vai ser a Centro Europa, concretamente por unha cidade que el admirou sempre por parte dunha catedral, que el aprendeu cando era pequeno, que era nada máis e nada menos que Colonia. É dicir, el sempre estivo fascinado ca catedral de Colonia, concretamente cas súas torres. El sempre comentou que a imaxe do gótico que tiña ele era a catedral de Colonia, e el unha vez que veu Colonia, quedou ali mirando para ela. De Colonia pasou concretamente a unha cidade que tamén lle interesaba moito visitar, que era Bonn, visitou a súa catedral, pero sobre todo a ele o que lle interesaba ir a ver a casa natal de Beethoven, porque ele era un beethoviano, de pés a cabeza. Entón, el colleu, foi a exproceso e
todavía segue sendo unha casa museo moi bonita, e de feito ele estivo ali e deixou boa parte das súas impresións porque estaba conmocionado, e a palabra é conmocionado, ca idea de poder estar na casa dun dos seus heróis da infancia. Partindo xa de Bonn, directamente xa partiu para Berlín. Ele en Berlín chegou prácticamente de día, foi para Charlottenburg, onde hai un palacio moi bonito, pero el non foi a primeira visita que fixo. A primeira visita que fixo foi Sanssouci, é dicir, o Versalles prusiano como tal. Un lugar moi bonito, moi recomendable e moi grande, hai dicilo todo, é dicir, hai que levar un bo calzado e hai que levar provisións. Porque aquí onde o ven parece que é moi tal, pero percorrelo é grande. Vicente Risco foi prácticamente por todo Sanssouci, percorreu boa parte dos seus xardíns, deixou as súas impresións, prácticamente ata chegar ao novo palacio, que é este, ou como diría Federico, o emperador Federico de Prusia, unha fanfarronada a nome meu. Pero bueno, da fe delo. A partir de aquí, realmente, el xa se foi ao que lle realmente interesaba, porque el intentou poñerse en contacto cos profesores de etnografía, pero uns non estaban, outros non podían e outros non querían. Entón, ao que se dedicou el, fundamentalmente, ver museos. De feito, ten en Mittel Europa toda unha parrafada dedicada a falar sobre os museos. Os museos de Berlín, concretamente, están situados nunha zona concreta chamada a Illa dos Museos. A Illa dos Museos chama así porque o río Spree rodea todo o que é unha illa, e de feito foi aí onde se concentrou todo o corazón de Berlín. Esta é a Dom, da que el entrou, toda do século XIX, e de feito se pode subir a parte de arriba, e dende aquí onde se pode ver pois ese río Spree, e a que se ve aquí medio empapelada é a Alte National Gallery, é dicir, é como dicir a National Gallery pero en versión berlinesa, que é onde el foi. Se entra por toda unha columnata de estilo grego, e a cuestión é que Risco visitou a Alte National Gallery, pero tamén visitou o Altes Museum. O problema é que as coleccións do Altes Museum, despois da Segunda Guerra Mundial, se repartiron entre o Novo Museo, que é onde están as pezas egipcias orientais, e o que é arte antiga. Entón, fundamentalmente, para seguir realmente o que fixo Vicente Risco, pois hai que ir á antiga Galería Nacional, que está concretamente toda intacta, tal como Risco visitou no primeiro piso, que é este que vamos a ver aquí. Cales son as obras que a lle interesan? Os grandes románticos, por exemplo, como Constable, os realistas como son Courbet, tamén Bucle, naturalmente, a Illa dos Mortos. E, sobre todo, tamén a zona deses grandes avanzados que foron na arte do século XIX. Véxase toda a zona de os impresionistas. Esta obra lle encantou. É dicir, estas obras son todas de Renoir, que consideraba un noble. Esta tamén lle encantou. É dicir, creo que esta se chama Verán, unha obra que vista en directo todavía máis bonita. Vincent van Gogh, outros, todos os impresionistas alemáns, dende Max Liebermann, Lovis Konitz, todos eles aparecen citados, e todos eles resulta moi curioso que precisamente el se sentira tan atraído por esta pintura de avance, porque realmente empeza a ser pois ese primeiro camiño que vai ser pois a desintegración das caras vanguardas. Logo tamén incluso futuristas como Severini ou mesmo como Seurat. Quere dicir, estamos a falar dun home que coñecía, xa tiña moi estudiado o que quería, sabía os autores que quería, e de feito iba por eles. Por exemplo, tamén Cézanne, todo o que era Picasso, naturalmente, todas estas obras afortunadamente están conservadas. Estes son os famosos expresionistas, Émile Nol, Rodolphe Nolde, todos eles están, afortunadamente, se conservaron pese á Segunda Guerra Mundial, outras non, por exemplo, a composición 1, que era de Kandinsky, a partir da guerra, ou unha de dúas, ou se roubou ou se destruiu. Pero esta obra solamente agora se coñece en blanco e negro, e de feito desesperei para intentar atopala e solamente atopei esta copia. Tamén cuestións propias da modernidade, como por exemplo as latas as cabezas de latón, como os que se facían aquí, totalmente metrópolis, é dicir, un estilo que se ve perfectamente identificado. E este é o Altes Museum, pero o problema é que, insisto, as coleccións están divididas, entón non é posible. Dicía que o corazón de Berlín, porque aquí xunto coa catedral e xunto cos museos estaba o Palacio Real, que tamén aparece citado por Risco, pero hai que ir por todo Unter den Linden, é dicir, hai que ir todo tal, para ir ata un Museo Nacional Alemán. Sigue existindo o Museo Nacional Alemán, e de feito esta é unha das poucas entradas que se conservan e que Risco conservou dentro dos seus libros. Aquí estaba, por exemplo, sigue estando, perdón, o altar de Monforte, naturalmente,
E Risco quixo ir a velo, pero está a ser que estaba en obras, entón tampouco puido velo, pero bueno, se foi a ver, por exemplo, a Rubens, o cal el admiraba moitísimo, se foi a ver a Rembrandt, que tamén o admiraba moitísimo, pero de igual maneira que interesaba a pintura barroca, se foi a pintores, por exemplo, como Kokoschka, entón estamos a ver un home que tiña unha vastísima cultura visual e que naturalmente pois o percorría. Tamén estaba moi interesado en ver o estilo de vida non somente a través da pintura, a través da fala, a través da xente, senón tamén das súas institucións. Este é o frontón concretamente do Reichstag, é dicir, do Parlamento alemán. É absolutamente impresionante velo en vivo e en directo, é dicir, non estamos falando dun parlamentiño, non, estamos falando dun parlamento dunha nación, é dicir, a nación alemana. Agora mesmo a cúpula que ten aí está diseñada por Norman Foster, e Risco estaba tan orgulloso de estar de estar en Alemania, de pertenecer a ese mesmo ambiente democrático da República de Weimar, que se fixo esta fotografía xunto con Tobío. De feito se ve aínda a fotografía de Bismarck, que actualmente está no Gran Parque de Berlín, e aparece esa cúpula que desgraciadamente pois desapareceu. El finalizou prácticamente a súa viaxe indo a outra institución de carácter diferente como é o Kaufhaus des Westens, actualmente coñecido como a KDW, o Gran Mercado de Oriente. Actualmente ten este aspecto porque durante a Segunda Guerra Mundial prácticamente o destrozaron, pero anda que agora mesmo o único que se vendan pois roupa ou comida, como uns grandes almacéns. Naquela época o KDW tamén vendía os billetes de tren, e de feito foi aquí, por certo unha arquitectura preciosa, hai que dicirlo todo, donde el mercou os billetes para o que vai ser o seu segundo punto de vista. De feito, el colleu aquí o tren en na Angel Bahnhof, actualmente, debido á guerra, solamente se conserva a fachada, o resto todo foi bombardeado, todo foi destruído, e de feito foi de aquí de onde el pois partiu para o que vai ser pois esa segunda parte xa cara a Oriente, é dicir, que xa vamos a irnos para o que vai ser xa de Centro Europa, Praga. El titulou principalmente todas estas reflexións como Mitteleuropa, é dicir, procedimento da Alemanha, pero principalmente Mitteleuropa. E el foi no escribindo deste xeito. De feito, a Praga chegou, a diferencia das outras viaxes, chegou de noite, e esta foi precisamente a primeira visión que tivo de Praga. É dicir, Praga, afortunadamente, conservou moi ben o seu carácter histórico e foi precisamente pois, unha visión tan preciosa como esta a que el logrou ver mentras iba en tren. El se hospedou, sobre todo, neste hotel, a Mateis, que afortunadamente tamén sigue hoxe en día aberto, e dende pola mañán dedicouse a ir por todo o que é Praga, atravesando esas pontes preciosísimas entre a Bretema, pois para ir aos seus museos. El foi ao Museo Nacional de Praga, que esta preciosidade que teñen aquí, e logo tamén se dedicou a ver pois, outros grandes monumentos como é a Torre da Pólvora, que é de estilo gótico, e naturalmente todo que é gótico, a él lle encanta. Entón, el naturalmente percorreu todo isto, e el se sentía, el dixo, eu me sinto aquí en casa. El dixo en Praga que el se sentía en casa, dicía que Praga era como unha gran Rivadavia. Entón, el foi percorrendo todo que o centro histórico, foi tomando nota, e el cada vez máis se sentía inspirado por o que estaba vendo. É dicir, el canto máis vai indo cara o que é a esencia de Centro Europa, el máis vai vendo todo o que el lle gusta. El vai vendo, por exemplo, o Palacio Kinsky, vai vendo o que é o Clementium, que é unha biblioteca preciosísima de estilo barroco, a Catedral de San Nicolás, e naturalmente os museos etnográficos, porque Praga ten un museo etnográfico como é o Museion, que é como dicir aquí o Museo do Pobo Galego. Entón, el vai retomando, pois, por exemplo, todo o que é as mostras de cultura popular, por exemplo, en marionetas, e, por exemplo, tamén na roupa se vai collendo, pois, apuntes da fala, e como é o teatro, e como é a literatura, e como é todo. E el remata finalmente Praga, pois, para ir, pois, ao que vai ser o seu tramo final, que é isto. Bueno, se funciona. Vamos apartar un pouco. Viena. Isto é Viena, finais dos anos 20, comezos dos anos 30. Isto foi o que se tapou Vicente Risco. Cando finalizou en Praga, colleu o tren e se viu por aquí. Viena seguía sendo unha capital imperial a todos os efectos. Era unha república, pero a sociedade que tiña era tan dinámica, era tan forte, era tan impresionante como había sido durante o imperio. De feito, naturalmente estaba imbuída dentro de todas esas transformacións sociais, políticas, nas cales pois prácticamente o corazón de Europa pois estivera experimentando.
Naturalmente, el se interesou de novo, outra vez en Viena, por todo o que son os estudios etnográficos, pero de novo, como lle pasou en Berlín, non queren, non saben ou non poden. Entón, de novo que se dedicou como fora en Berlín, volveu a retomar todo o que é a cuestión artística. El foi a visitar, por exemplo, a Catedral de San Carlos, que non lle gustou nada en absoluto, lle parecía pomposa, histriónica, histérica e un horror, o sea, estéticamente non cadraba con el, pero, sin embargo, unha catedral como, por exemplo, San Esteban, lle encantou. É dicir, estamos a falar dunha catedral preciosísima, como se pode ver aquí, e hai que dicilo todo, o seu interior causa impresión, ou seja, vamos a ver, eu me caso aquí, o sea, vamos a ver, é unha cousa preciosísima. Naturalmente, aparte do que é o ámbito religioso, el se foi á zona histórica por excelencia, como é o Hofburg, é dicir, a zona dos palacios imperiais, nos cales el, ademais, pois fixe unha cousa que facemos todos, sempre que vamos a un lugar histórico, que é ir en carruaxe. A el lle gustara en Berlín e el volveu a retomar eso, sigue sendo unha cousa que sigue facendo a xente. El visitou todo o que é a zona do Hofburg, visitou todas as zonas do interior e, de feito, tamén fixo, que quedou moi impresionado, por exemplo, co Teatro da Corte, porque este é o Teatro da Corte do Hofburg, o Hofburger Theater, e tamén foi a parte dos xardíns, que a estatua de María Teresa, que foi inaugurada durante o reinado de Francisco Xosé I, xunto co que é o Museo de Historia Natural, que tamén o foi a ver. E a partir de aí, pois tamén foi notando, por exemplo, moitas cousas de arquitectura, porque tamén a arquitectura aparece moito, non somente vai tomando cuestión das coleccións de arte, senón tamén, por exemplo, da arquitectura como esta de a plaza de Otto Wagner, que tal como lo chamaba. Logo visitou cousas que por culpa da Segunda Guerra Mundial desapareceron, como é o Hotel Metrópoli, que era precioso, estaba na plaza de Francisco Xosé I. Outras sí que resistiron o tempo, como é o Hotel Regina, que esta sí que se mantivo, e os últimos días da súa viaxe antes de volver, dedicouse pois tamén a volver a percorrer todas as calles de Viena, todas as zonas históricas, porque el quería quedarse co que o espírito do que era o Centro Europa, e para el o corazón de Centro Europa pois estaba en rúas como estas. Unha vez que el volveu, el xa iba publicando todo o que son as súas impresións en Nós, na revista Nós, máis alá da súa viaxe, que foron dende maio ata setembro de 1930, el continuou publicando en Nós as súas impresións, e naturalmente eso deu lugar a un libro que moita xente, naturalmente a xente coñece como é Meter Europa, que levou de subtítulo Impresións dunha viaxe. Significa isto que Risco era unha especie de nostálxico que vivía no pasado, que estaba imbuído en ideas, na etnografía, bla, bla, bla? Como todos, bueno, non como todos, non eran nostálxicos, eran persoas que tiñan unha gran conciencia do legado histórico que estaban a recibir, e eso naturalmente, pois eso levou a todo o que é a cultura da modernidade, é dicir, ilustracións de grandes alemáns, como a que temos aquí, pois apareceron, por exemplo, en películas como Blancanieves de Disney, é dicir, se ve perfectamente a traslación visual, artística, influencia que viu Vicente Risco, pois eso logo apareceu en maior medida, pois xa en novos xéneros como é a cinematografía. Logo, cando foi a partir da guerra, el recolleu todas esas influencias, infelizmente non puido leválas máis a cabo, pero, sin embargo, e isto é algo que eu xa comentara onte na presentación de Mitoloxía Cristiá, non existe unha ruptura, é dicir, el vai continuar con esa cultura que el absorbera nos anos 20 e 30, e vai aparecer, por exemplo, este cadro que el vira en directo, como é, esta ilustración que se chama o Baile dos Salvaxes, pois vai aparecer de feito nun artigo que publicou el chamado como era, por Dios, Naturaleza simbólica e flora surrealista, máis ou menos. Entón, todas estas cuestións, citou moitas das cuestións que el, por exemplo, observara en Praga, pero eu penso que a maior referencia que aparece da súa viaxe a Centro Europa aparece, pois, concretamente, en 1961, cando asiste como figura de honra a unha exposición chamada 20 pintores gallegos, nas cales, pois, el vai lucir con moito orgullo, pois, un dos cadros artistiñas como é Quesada. E, de feito, este cadro, que é chamado Noalla, está moi influído por ese expresionismo que Vicente Risco lle trasladou a Quesada en vivo e en directo ali no Voltaire, e, precisamente, outro nome que fai honra a ese espírito da vanguarda que el vira en Centro Europa, e, de feito, aínda máis o discurso que el deu se chamou precisamente Galicia e la Revolución Estética, que di o seguinte: la revista Nós, 1920-1935, nos puso en comunicación directa con Europa, en pinturas, cubismo, futurismo, dada,
El viaje de Castelao a Francia, Bélgica y Alemania, 1922, nos informó sobre el expresionismo, que yo conocí directamente en 1930. Importante esto. Es decir, con orgullo le está dicindo, no, isto non é unha cousa de segunda man, isto é unha cousa que eu coñecín de primeira man. Con isto nos asimilamos los principios de la revolución estética, es decir, emprega o termo revolución. En esta juegan fuerzas antagónicas, el solve y el coagule, de los alquimistas que operan toda transformación. Contra el impresionismo, que disolvía el objeto de la luz, el postimpresionismo de Cézanne, que reconstruye el objeto mediante un constructivismo geométrico que hace retroceder la pintura, el volumen. De aquí se desprende, o mejor, deriva el cubismo, 1907, que descompone el objeto y lo reconstruye en un orden arbitrario y estética puramente intelectual, Brecht, Picasso, Juan Gris, es decir, autores que él vira precisamente en Berlín. Contra esta recomposición estética y volumétrica, el futurismo italiano, 1910, de los pintores Boccioni, Russo Locarra, Severini, que tamén vira de novo na Galería Nacional, buscaba la expresión del dinamismo y el movimiento. Y el expresionismo alemán, 1900-1930, precisamente a data na cal el fixo esa viaxe, pretende expresar el drama interior, la emoción pura, con una violencia que deforma y contorsiona el objeto, respondiendo a una tendencia profunda del alma germánica. Munch, Kokoschka, que era un dos autores que vimos aquí, Nold, de novo, Haeckel, Max Pechstein, la misma tendencia fan en Van Gogh. Significa isto que esas influencias centroeuropeas se quedaron nesta xeración? Non se quedaron nesta xeración, continuaron nas seguintes xeracións, non somente eso aparecen nas artistiñas. E que tamén hai que ter en conta que cando aquí se fala de sargadelos como a Bauhaus galega, precisamente vende toda esta cuestión, é dicir, a Bauhaus que fora ese centro que fora unha referencia para Seoane e Isaac Díaz Pardo, pois de quen o beberon tanto Seoane como Isaac Díaz Pardo? De Camilo Díaz Valiño, que a súa vez pois tiña todas esas referencias na súa casa. É dicir, que esas novas xeracións que viñeron a continuación, non os artistiñas, os renovadores, todos eles eran precisamente herdeiros de toda esa cultura centroeuropea que estes homes tiveran o valor de poder aprender, de poder absorber e de poder transmitir. E con esta cuestión, que considero suma importancia, pecho a miña conferencia agardando que fora do todo o vosso interese. Moitas grazas. Moi interesante, como sempre, Iria, apaixoada, pedagóxica e con ese complemento magnífico de que as imaxes acaden tamén coas palabras. Efecto que cando se consegue realmente eu creo que funciona. E agora, pois, quedanos como 7 minutos para calquera tipo de intervención que teñades a ver. Ricardo. Eu fago unha pregunta así. Avanti tutti. Unha pregunta un pouco mesturada, non? Sí. Na conferencia esta organizada polo Galo, sí. En 1961, falou algo directamente sobre os artistiñas e a súa valoración. Primeira cuestión, porque non hai nada de sonido sobre aquela conferencia. É unha pena, o sea... Sí, bueno, eso é outro capítulo, daría moito xogo que falar. Agora, dúas cousiñas máis pequenas. A primeira, como asimilou a nova arte Vicente Risco a seu paso por Viena co novo arte, co Young Stil, coa secesión, que aquilo era moi novo e el podía asimilalo e contrastalo. E eu non sei nada dese apartado de Risco sobre comentarche Otto Wagner, Sir Orlich, bueno, moita xente daquele tempo, que era un impacto. Era un impacto grandísimo e eu non sei nada de si Risco nalgún sitio, nalgún artigo fala deste novo arte. Perdón, simplemente por ser máis precisa, estás te referindo á secesión vienesa ou ao modernismo? Non, a secesión vienesa. Estou-me referindo efectivamente a secesión vienesa, porque estivo, e Sacacha ademais, aí
É moi mítica, o sea... Xa, por suposto. E además é que la cita, o sea, ele cita concretamente ese modelo. Sí, pero o impacto, así como fala de outras áreas que visitou, tanto museos como igrexas antigas, da nova arte, é dicir, sí, efectivamente, secesión, un estilo, como lle queras chamar, pero, en calquera caso, non é o Art Nouveau, o novo. E, por último, vin unha foto moi rápido, de menos de un segundo, que pareceume o Moulin Rouge. Sí. Estivo no Moulin Rouge, foi Berger. Non tanto eso, ese cadro aparece citado expresamente nas referencias que el fai, porque el vai, de feito, el vai citando algún dos cadros que el vai atopando que chaman poderosamente atención. El era un apaixonado de Vincent Van Gogh, a ver, partamos esa base. E el concretamente fai referencia a o título dese cadro, creo que chama Le Moulin Rouge, unha cousa así polo estilo. Entón, por eso o puxen porque daquelas obras que eu puiden atopar referencia, eu quería poñelas, porque canto máis cerca do que el podía ver, mellor. É dicir, eu non quero facer aquí sugestión de non, el o di, el o fai, punto, xa está. Sobre todo porque eso nos evita moitos equívocos, de acordo? Entonces, insisto, por exemplo, a composición de Kandinsky non puiden atopar, el a cita expresamente, é como as olas de Courbet, el cita expresamente as olas de Courbet, el cita expresamente a paisaxe de Constanta. Entón eu metín ese cadro de Van Gogh por esa cuestión, porque aparece citado como tal, e me parece importante, porque se sae do típico de los girasoles, ou da noite estrelecida, é outra visión de Van Gogh máis sobria, por así dicirlo. E logo, respecto á da secesión vienesa, eles tiñan coñecemento de todo eso. É dicir, cando se ve la Centuria, por exemplo, hai un claro gusto secesión vienesa, de acordo? Cuestión, a él non lle gustaba o modernismo, non lle gustaba, lle parecía, porque ele estaba xa moi influenciado con os primeiros movimentos, é dicir, o cubismo, expresionismo xa naceran moito antes, 1906, 1907, e lle parecían máis dinámicos, máis fortes, máis potentes, de acordo, máis expresivos. Entón, el, en todo caso, o que máis interesou é a partir de cando desapareceu o modernismo que a Primeira Guerra Mundial, cando realmente a secesión vienesa apareceu. E el, de feito, foi expresamente a plaza de Otto Wagner para ver eses edificios, é dicir, non lle gustaba ese, como dicilo, ese carácter estéril que pode ter moitas veces a arquitectura contemporánea, que pode ser un poquito fría, o sea, un poquito, que dices tú, ¿dónde está el asesino aquí? Ben, ese tipo de cousas, vale? Pero sí entendía que a arquitectura contemporánea, concretamente, era unha arquitectura boa, era unha arquitectura axeitada para vivir os tempos que se estaban a vivir. Era unha arquitectura de calidade, era unha arquitectura axeitada para a xente tal como tiña que traballar, tal como tiña que formar as súas familias. Entón, tendo en conta que a secesión vienesa ademais foi tremendamente exitosa na arquitectura, é dicir, son os pais realmente xunto con Mackintosh, Le Corbusier, de todo o que é a arquitectura actual. Entón, el se fixaba nesos edificios porque eran realmente bons, é dicir, eran bons porque, sin resultar fríos, resultaban eficaces. Entón, el o que podía ver de calidade da arquitectura contemporánea, el tomaba nota e dicía, non, isto hai que estudiarlo, isto hai que terlo en conta. E do Origine du Monde de Courbet, xa que o citaste. Pero ese non está en Berlín, eu creo que está en... Non, está en París. Está en París, xa me parecía a mí. Non, el iba a Berlín, veu aqueles cadros e fixou unhas olas de Courbet e tomou nota. Gracias, pero non sabemos se estivo no Moulin Rouge. Non, non deixo registro disso. Unha pregunta sobre a conferencia de risco do tema dos novos artistiños. Sí, ti o que comentabas é que non quedou registro sobre o que comentabas os artistiñas. Sí. Non, é que sucede unha cousa, que somente puidan atopar parágrafos dese discurso, por desgraza. Senón, sí que hubiera reproducido como tal, porque realmente é importante ver ese nexo de unión entre Vicente Risco e os artistiñas, e ver todo o que el lles foi, comunicando, enseñando, é dicir, el, cando lles enseñou de feito tiña o álbum Nós, se non me trabuco, tiña o álbum Nós e enseñou de feito a moitos deles e quedaron impresionados, eles non imaginaban que podía facerse unha cousa así.
E naturalmente ese foi o primeiro contacto que tiveron con Castelao, o tiveron a través de Vicente Risco. Entón, a mí me parece importante ese discurso, primeiro, porque se recoñece a calidade de Risco como un dos grandes teóricos galego. Para min sempre hai dous, un é Vicente Risco e outro é Luís Seoane, é así. E logo, porque realmente se ve que Vicente Risco pois era un home de moitísima cultura artística, que sabía ver a calidade dos novos movementos e que era unha persoa digna de estar aí mostrando pois con unha grandísima resiliencia, porque o trauma da guerra non deixaba de estar presente, pois que, non, este é o noso home, este é o noso gran teórico e este é o home que nos trouxo prácticamente o que temos aquí. Moitas gracias. Gracias a ti. Pois como estamos en hora, en vez de sacar a fusta, imos sacar a medalla para decir, rematamos en hora e volvemos ás 4:30. Moitas grazas.